son Antía Yáñez e nada, vou responder a entrevista que me fixeron desde o IES Ángel Fole cos poetas insómnicos, vale? Debutas con Senlleiras na literatura para adultos. Que supuxo para ti ese salto? Como te sentiches ao escribila? Pois, a ver, cando escribí Senlleiras realmente só tiña unha novela escrita, que era infantil e juvenil, e cando escribín esa, que é O misterio de Portomarín, tampouco tiña moi claro para que idades era, cando me puxen a escribir Senlleiras, pois si tiraba máis a temática, non temática, senón a linguaxe que usaba, a forma de aproximarme a ela, o narrador, o punto de vista, coido que era máis pois para lectores máis adultos, pero o certo é que non supuxo un gran cambio, porque, bueno, eu hai historias que desenvolvo ou que imagino para un determinado público do outro lado. Para min escribir é como conversar do outro lado con alguén, e hai veces que converso coa rapazada e hai veces que converso con adultos e con adultas, entón, pois Senlleiras, digamos, que para min era contarlle esa historia pois a unha amiga miña, non? En cambio, pois o misterio de Portomarín era como contarlle unha historia pois a un dos alumnos da miña academia, non? Entón, así é como enfoco eu a escrita, para min é algo natural, porque iso, no meu día a día, pois eu interacciono coa rapazada, pero tamén con xente adulta, entón simplemente teño que pensar como lle contaría eu isto a alguén coñecido pois desa idade ou desa franxa de idade en particular. Na obra abordas o tema da violencia machista. Por que te centras na vida de dúas rapazas tan distantes no tempo, anos 20 e 2017? Pois porque esa era unha premisa que eu tiña clara antes de comezar a escribir. Digamos que ao principio falaba do asasinato de Alda, non tiña moi claro cal era o motivo, pero si sabía que quería como facer dúas historias paralelas e logo xuntalas. Entón fun como avanzando a ver que saía. Entón, cando me decantei polo tema da violencia machista, que fora un asasinato machista, foi aí cando dixen, pois teño que investigar sobre como era a violencia machista naqueles anos, como se trataba, etcétera, etcétera. Pero de que houbese dúas historias paralelas, xa o tiña claro desde o comezo, porque é un tipo de novelas que me gusta ler. Gústame iso. Gusta moito a novela histórica, ainda que últimamente leo moi pouco, pero gusta unha novela histórica que conxuga cousas do presente e outro período histórico e que se vexa pois que están relacionados. O título é moi suxestivo, Senlleiras. Buscamos o termo no dicionario para aprofundar no seu sentido e as dúas acepcións parecen acadar significado na obra. Por que te decantaches por este título? Pois este título ocorréuseme no medio da escrita porque me lembrei do catálogo das árbores senlleiras de Galicia. Entón pensei que era unha palabra moi bonita, que lla caía moi ben ás miñas protagonistas, importábame moito que fose un título iso suxestivo e que chamase a atención. En feminino tamén me parecía importante, gustan os títulos de poucas palabras tamén, e logo eu non lle conocía creo que é a segunda acepción, non lembro en que orden aparece no dicionario, pero a de solitaria, non? Ahora non lembro se é solitaria ou... Si, solitaria, eu coido que si. Porque o primeiro que fai un maltratador que a súa vítima é illala da xente que a quere, non? Para que non teña que acudir ou se sinta soa. Entón, pois, digamos que eu collina por falar de mulleres senlleiras, ou sea, de que merecen ser lembradas, como digo na novela, pero realmente a outro significado, pois tamén lle caía moi ben. Técnica narrativa. Combinas a terceira e segunda persoa. Co uso deste punto de vista parece establecerse un diálogo entre as mulleres protagonistas. Ten relación co concepto de sororidade? Este termo é clave para o movemento feminista. Consideras que é relevante para o avance na igualdade? Pois mira, coido que tamén hai algún capítulo en primeira persoa. Non me lembro agora cal. Pero eu creo que mesturei de todo. Simplemente porque a mí o que me gusta é que cada capítulo sexa diferente ou incluso que cada capítulo sexa como unha mini historia dentro da historia principal. Entón, bueno, o que me gustou moito foi utilizar a segunda persoa, era a primeira vez que a utilizaba. Non leo moitos libros que usen a segunda persoa, cada vez hai máis, pero sí que é certo que bueno, eu creo que se buscáramos estatísticas de tipos de narrador usados na literatura en xeral, o segunda persoa é dos menos usados, aínda que hai, bueno, pois iso, hai libros, se queres atópalos, e fixo moita ilusión usalo. Non o fixen pensando nun primeiro momento no que dicides vós, de establecer un diálogo entre as mulleres protagonistas, sí que a segunda persoa quería que interpelase
ao lector ou á lectora directamente tamén, aínda que realmente é a fantasma falando ou intentando falarlle a Alda, non? Amiga, date cuenta, sería un pouco ese amiga, date cuenta que se ve agora moito en redes. Por suposto que eu creo que a sororidade é importantísima para o avance. É algo que levamos facendo históricamente as mulleres de sempre, aínda que moitas veces intenten negalo con ese mantra de ai, é que as mulleres sodes máis malas entre vós. Non, iso é o que ti che gustaría, non? Pero as mulleres históricamente entre nós sempre nos axudamos moitísimo. Si, non era específico o tipo de narrador pensando na sororidade, pero por suposto que a sororidade estivo presente en toda a execución ou en toda a elaboración da novela. Hai tamén un paralelismo entre os nomes das figuras centrais, Alana e Alda. Cando lemos a obra en clase, fundiamos por erro ambos nomes. Xurdía así o nome de Aldana, que significa paradoxalmente larga vida. Hai algunha intención de elección dos nomes? Pois mira, de Aldana non o sabía. Gracias por dicirlo porque me parece moi curioso. Si, no dos nomes eu escollín as mesmas iniciais e nomes moi semellantes, un pouco para que se vise reflectido que a historia se repite, que pasan case 100 anos e a historia é a mesma. O mellor as ferramentas cambian algo, porque agora hai pois, móviles, redes sociais, etc. Entón as formas de maltrato mudan, pero na esencia é o mesmo. Na esencia é o control, os celos, o illamento, e iso segue sendo igual. Entón, por iso, miña nai tamén me dixo, cando leo a novela, dixo, que confundía todo o tempo a Alda e a Lana. E eu dixo, mamá, son dúas mulleres que viven separadas por 100 anos de historia e ti confúndelas. Entón quere dicir que esas dúas historias separadas 100 anos non son tan diferentes, porque senón polo contexto sacaríalas perfectamente. Era un pouco esa intención. Na obra aludes a través da figura de Alda ás redes sociais. Cal crees que é o impacto das mesmas no movimento feminista na violencia de xénero? Pois un pouco o que dicía, eu metín as redes sociais porque cando escribín Senlleiras a min daba a sensación de que había poucos libros en galego que tivesen presente as redes sociais e a min apetecíame. Gracias a elas, o que facemos é darlle maior visibilidade pois, á problemática da violencia machista. Hai moitas redes feministas que se poden contactar gracias ás redes sociais, pero tamén teñen a parte mala de que tamén se lle das voz aos cuñaos de bar, que lles chamo eu, que din burradas e logo topaste con eles fronte a fronte e non che dirían nunca a cara, non? Sempre se esconden detrás dun nick iso, din burradas, sobre todo machistas, pero tamén racistas, xenófobas, de todo. Creo que había un pouquiño máis no movimento feminista na violencia de xénero, sí. Iso, é un altavoz para nós, pero tamén para os cuñaos de barra de bar. Ao final da obra, en nota da autora, sinalas que as noticias de prensa referidas aos feminicidios son reais. É significativo contrastar como se informaba, nos anos 20 e como se fai na actualidade. Que diferenzas atopas? Que se avanzou neste sentido? Pois sí, avanzouse moito. Queda moito por facer aínda. Hai un perfil de Twitter que se chama Xornalistas Galegas, onde son pois, un grupo de xornalistas que analiza pois, as novas que se publican hoxe en día con perspectiva de xénero, porque algúns titulares están ben, porque están mal, que se debería cambiar, con perspectiva de xénero o que se debe dicir ou que non, eu sigo-as, son para min un referente. A ver, avanzouse nos últimos anos sobre todo tamén, porque eu lembro cando escribía Senlleiras, que escribín no 17, que aínda se vía isto de aparece unha muller morta e arrestan ao marido, como se non tuvese nada que ver, non arrestar, non, porque seguramente a matou el, podemos poñer o presunto, xa que pasa que sempre como que temos moito cuidado co presunto cando eles non asasinan, e creo que iso xa está cambiando, xa non se fala de mortes, intentamos sempre falar de asasinatos, e bueno, sí, avanzouse. Queda moito por facer, pero, bueno, avanzouse moitísimo.